En xaneiro lle dedicamos un pouco ao teatro amateur, non sempre lle damos a oportunidade de que podan subir ao escenario pois compañías e con obras de teatro que pois quizá que non sean as profesionais. Pero sí que nos gusta que teñamos aí unha mostra de teatro aficionado na Pobra. Entonces nada, vamos a levar 3 obras de teatro, o sea, todos os domingos de xaneiro que nos quedan agora. E tamén, bueno, é unha actividade que é moi ben acollida por o público da Pobra, de feito nos están a pedir a volta do teatro. Os encargados de levantar o pano este domingo serán os melidenses da Asociación Cultural Charamela, con quen o diría. Tomará o relevo o grupo Licor Café de Cabanas, que levará a escena Rosenda, unha criada indecente. A obra Quen o diría? É unha obra que trata dun home que quere cambiar a súa vida, pido o apoio de 2 amigos para facer este cambio e tamén vai a involucrar a unha influencer para que lles axude. Bueno, isto vanlos a levar por situacións moi cómicas que farán co público pois non pare de rir ni un solo momento durante os 90 minutos que dura esta obra. Despois xa nos vamos ao domingo 19 de xaneiro co grupo de teatro Licor Café, veñen de Cabanas e traen a obra Rosenda, unha criada indecente. Xa como di o título, Rosenda é unha criada moi leal e traballadora que sirve na casa dun respetable xuiz, a cal é moi apreciada, pero un día o xuiz descubre que esta criada ten un gran defecto, que lle gustan moito os homes. Tras estas dúas funcións que forman parte da Rede Cultural da Deputación da Coruña, será o Teatro Maniotas do IES de Brión o encargado de poñer o broche de ouro co musical Ibáñez Cabaré o día 26. Todas as obras son de balde e terán lugar os domingos ás 7 da tarde.